Bueno, Fernando, non sei se te chamo Fernando, Lei, como te chamo? Chámame Lei. Lei, pois deixámolo, Pola fama. deixámolo Lei, en Lei, mellor. É un honor sempre vir a Redondela e máis nos días da Coca. Sí, estoy moi agradecido. Por lo menos que se acordaran de mí, ao cabo de tantos años. Fíjate, en el 79, No no 69 marchei para Suiza. 69 marchou para Suiza. E deixei a danza xa montada eu, con Seijas, ese tal Seijas. Sí. E depois seguiu sempre, foron cambiando, e depois eu vin no ano 95, fíjate, botei 27 anos en Suiza. Vin no 95 e levei unha alegría cando mirei a danza ainda coas peinas e con todo. Isto foi unha generación, meu bisabuelo, meu abuelo, meu pai, eu, ai, Porque saben detrás, decir, seu bisavó, sí, seu avó, seu pai e eu, vostede. este. E non hai un rapaz que siga. Nada, Non hai un... non quedou nada, nada. Non, porque teños en Suiza. As rapazas viñas para Suiza, entonces xa se casaron alá, xa ten a súa vida alá. Como se leva isto de estar en Suiza e estar a danza aquí nos días da Coca? Imagínome que sempre ten un recordo, a mellor buscala, intentar vela, imagínome que queda ese... Eu cando había unha gaita, e a miña muller igual, nos era unha alegría. Nos íamos ao centro gallego, non? Cando tiñamos libre, ali había as gaitas. Pasábamos en bomba, aquilo era unha nostalgia. Hombre, claro. Que en Suiza non se miraba unha gaita, sin nada. Eu chegaba ali, aquilo... E un día estaba bailei a danza, eu ali. Pero chegou a montar unha danza ali, non? No, pero dixiñe como se tocaba os gaiteiros, a danza e tocar e bailei, eu ali. Porque eu imagínome, agora xa é máis coñecido, a danza das espadas, hai xente que a baila, pero nesos anos, nos anos 60, cando vostede bailaba, sí, ser membro da danza das espadas dabache como clase, dabache como un pequeno estatus. Sí. Aquilo era, para nós, era unha alegría de medo. Nós, se chovía, nós xa estábamos tristes, porque non podíamos bailar, porque as zapatillas da corda mollábanse. Eu acórdome un ano, foi que nos 59, parou de chover. E despois fomos a bailar, eu cando a faceña reverencia ao Santísimo, eu solo, que cando sabe que eu salía solo, non? Alá hai unha zapatilla, tuve que bailar sin a zapatilla descalzo. Aquilo foi de modo, pero foi unha anedota, son moi bonitas. E depois non gravábamos nada, nós dábanos para ir aos caballitos, non é como agora, que agora xa van por cartas, xa non hai aquela cousa. Nós era orgullo. Eu tiña problemas para montar a danza, por un ensayo, non aparecían. Por exemplo, un mes antes ensayábamos, non? No parque, chamábamos o parque da Xunqueira e no do Miramar. Sempre me faltaba 4 ou 5, tiña que meter a gen para facer o día de corpos, sobrábame 4 ou 5. E eu, o corazón, depois víame como facía para botalos fora. Pero claro, era así, non había... Porque imagínome que ese día, o día de Corpus, bailar a danza en Redondela, iso era... Era unha alegría. Vamos, casi mellor, casi que che tocara a lotería. Sí, é que era un fenómeno. E sabes, o bailar a danza en Redondela, viña xente de Vigo. Eu acórdome cando era a festa aquí na Xunqueira, tanto chiribitíns, cantas cousas aí. E os buses todos, éramos conocidos, fui unha peregrina, eu tuve moita fama coa danza, levei na peregrina 3 veces a Pontevedra, levei a Vigo, a donde está Fátima, aí nesa... Fuimos en máis sitios, depois veu uns de Buenos Aires, tamén sacaron que está no ayuntamiento unha cinta da danza miña, que ten rei deben ter agardada. Sabía que mirala, se dixen eu a base, temos que mirar esa cinta, onde está, cando éramos pequenos nós. Iso ten que ser unha alegría. Que se sinte hoxe en día, por exemplo, mañán xoves, non sei se vostede vai a estar aquí no día de Corpus propio de Redondela, os xoves de Corpus, vendo a danza, non? Pero que se sinte 40, 50 anos despois ver bailar a danza? Aínda hai esa forma de velos bailar e dicir, non, se equivocaron, se fixeron isto, non o fixeron ben. Aínda queda iso ou solamente se ven a disfrutar, a ver, e nada máis? Eu veño a disfrutar, e eles falan o mellor que poden, eu poden explicar algún fallo que teñan. O jefe da danza ten que levar unha franja por aquí, que non a leva, que é moi bonito, para distinguirse, non? Vamos a montar po ano que ven, que agora van a estar en contacto comigo. Entón vamos a montar unha danza ben preparada, faltan moitas cousas ainda aí para organizar, non? Como ten que salir o jefe, como o jefe ten que bailar co Santísimo, el solo.
e coas pernas del solo, eu bailaba media hora aquí na plaza, aí, e sudaba, pero a min era unha alegría, eu saltaba, cando era que puñen así as espadas, tal, eu salía eu solo, e veña a bailar coas peiliñas, coas as peinas cansabas, e despois no Santísimo faceña reverencia, todo, iso era unha pasada. Que seguro que si salta mañán aínda o faría, vamos, seguro que o sabe de memoria como facelo, non? Xa lle dixen, se mañán baile eu aquí, é a bomba en Redondela. Pois moitísimas gracias, Lei, moitísimas gracias. Gracias a vos. Por non deixar morrer esa tradición, por estar sempre aí a prola da danza das espadas. Vamos a seguir sempre, vamos a seguir. Eu mentres teña salud, temos que seguir con isto. Pois dito queda, moitísimas gracias. Encantado, vosotros.